Bonsoir mes amis, Adrien, Rostillon, ici c'est Paris. Mira por aí, Xavier, vení ici, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Que tal, Xavier? Hola, moi boas noites. Bonsoir, Bonsoir, Xavier. Tu falas ben francés, eh? Ah oui, je parle français et je suis content que la télévision de Galicie est ici dans ma maison. Oh, merci beaucoup, la Tour Eiffel. Merci beaucoup, Xavier. Pero falas moi ben francés. Porque cantos anos pasaches ti en Francia? 15. 15 anos e no Nadal, acordaredes vos daquela conexión con Emilio, fixo a Torre Eiffel galega, eh? Sí. Esta Torre Eiffel espectacular. Canto mide a Torre Eiffel? 17 e medio. 17 metros e medio e como estamos na véspera de San Valentín e do Entroido, quixeche reutilizar a torre. Evidentemente. A modo, eh? Evidentemente. A modo, E aquí fotocalls para os enamorados e máis pos que veñan vestidos de entroido. Imos Aquí ver temos todo, compañeiros, pero deixame preguntarche unha cousa. Onde hai máis amor? En París ou en Cuntis? En Cuntis. En Cuntis hai máis amor, compañeiros. Ímolo ver todo porque é verdade que fixo algo especial. Fixo un fotocolo, que pasa que a tarde non acompaña, eh? Non acompaña moito, non? Non. Que plan tes para o San Valentín? Eu? Sí? Tes plans? Enamorarme. Oh! Que bonito. Sí, imos ir por aquí antes de acabar a conexión, porque despois imos ter un pedazo máis para falar contigo e coa xente que che axudou a montar isto, porque a torre xa depende comigo. Xavier, vini ici, s'il vous plaît, porque algúns dos fotocalls, ven aquí, que temos son estes, eh? Así que aquí en Cuntis, compañeiros, é a vila do amor. Merci beaucoup! Au revoir, à bientôt.